Sábese ben, Manolas? Vai unha friase. Teño aquí a tarteira preparadiña para coller o peixe. Manola é vendedora ambulante de peixe fresco, variado e abundante, que cando chega aquí coa súa bucina pi, a xente bota a correr cara alí. Manola é vendedora ambulante de peixe fresco, variado e abundante, que cando chega aquí coa súa bucina pi, a xente bota a correr cara alí. Rallo, sardiñas, xurelo pequeno, pescada do pincho bonito de Burela, panecas derrapantes, choco de cesante, raya, peixe, sapo, duras e bacallau. Manola é vendedora ambulante de peixe fresco, variado e abundante, que cando chega aquí coa súa bucina fi, a xente bota a correr cara alí. Eses rapantes non me quitan o ollo, e canto me levas por esas soubiñas. Faime un bo prezo, que eu ben o merezo, que en tema de cartos vou de mal a pior. Hoxe na mesa vas ter fartura, levas un kilo moi ben pesado. As xouvas son do día, daqui da nosa ría, teñe moito calcio e grasa omega 3. Manola, o peixe de Manola.